O corazón humano ten 4 cavidades. As dúas cavidades superiores chámanse aurículas e as dúas inferiores chámanse ventrículos. O tabique interauricular separa as dúas aurículas e o tabique interventricular separa os dous ventrículos. A aurícula dereita e o ventrículo dereito están conectados a través dunha válvula tricúspide. Como indica o seu nome, esta válvula ten 3 valvas ou cúspides. Pola outra banda, a aurícula esquerda e o ventrículo esquerdo están conectados mediante unha válvula bicúspide. A válvula bicúspide tamén se chama válvula mitral, porque a súa forma se asemella á mitra dun bispo, un tipo de sombreiro con 2 puntas. As valvas destas válvulas auriculoventriculares están unidas a uns cordóns de tecido fibroso chamados cordas tendinosas, que a súa vez están conectados cos músculos papilares. A contracción e relaxación destes músculos permiten que as válvulas se abran e se pechen. Tamén hai válvulas na saída do tronco pulmonar e da aorta. Chámanse respectivamente válvula pulmonar e válvula aórtica. Debido á súa forma de media lúa, estas dúas válvulas tamén reciben o nome de válvulas semilunares. O característico son dobre do latexar do corazón prodúcese cando se pechan as válvulas cardíacas. O grosor das paredes das 4 cavidades do corazón varía segundo a súa función. As paredes das aurículas son máis delgadas que as dos ventrículos, xa que só teñen que impulsar o sangue cara aos ventrículos próximos. O ventrículo esquerdo bombea o sangue a unha maior distancia e a unha presión máis elevada. Por iso, a súa parede é máis grosa que a do ventrículo dereito. O nodo sinoauricular, o nodo auriculoventricular, o feixe de His e as fibras de Purkinje forman parte do tecido cardíaco especializado. Estas fibras son autoexcitables, xa que teñen a capacidade de xerar actividade eléctrica sen necesidade de estímulos externos. Grazas a isto, o corazón pode latexar de forma continua.